Bo día, compañeiras e compañeiros. Antes de máis nada, moitas gracias a todas e a todos por facer posible esta grande movilización que volva a confirmar a capacidade de convocatoria da CIGA e o apoio mayoritario da clase traballadora desta comarca o modelo de sindicalismo combativo, asambleario, insobornable, nacionalista de clase que representamos. Este primeiro de maio non é un primeiro de maio máis. Hoxe movilizámonos como millóns e millóns de traballadores e traballadoras en todas as latitudes do mundo a queñes enviamos dende aquí o noso fraternal saúdo. No ano no que se cumpren os 100 anos da Revolución Bolchevique que fixo posible a construcción do primeiro Estado obreiro e popular da historia e que demostrou que conquistar unha sociedade libre de explotación, ademais de urxente, é necesario e posible. Permitídeme, pois, que comece lembrando e recoñecendo a contribución dos millóns de traballadoras e traballadores que deron o mellor de sí mesmos nas loitas obreiras ao longo da historia. Sen a súa entrega, sen o seu compromiso, hoxe as nosas condicións de partida serían moito peores. De non ser pola Revolución de Outubro, o proletariado a nivel mundial non tería avanzado na mellora das súas condicións materiais de vida e de traballo tanto como fixo. De non ser pola loita heroica dos mártires de Chicago que deu lugar hai 131 anos á proclamación do 1º de maio como Día Internacional da Clase Traballadora, a xornada de 8 horas seguiría a ser unha utopía imposible. Con todo, estes anos de saqueo baixo a coartada da crise capitalista demostráronos de maneira brutal que ningunha conquista é irreversible no capitalismo, que ningún dereito será definitivo nin permanente mentras o empresariado e a banca, mentras o capital sexa quen detenta o poder real, que o capitalismo, que no capitalismo todo está en disputa e que defender o conquistado e conquistar novos avances só depende da nosa capacidade como clase traballadora para actuar unidos e unidas, organizados e organizadas a través da loita, da movilización e a través do conflicto. Non hai atallos, non hai solucións máxicas, compañeros e compañeiras. Ninguén o virá a facer por nós. Por iso é tan importante alargar a nosa capacidade de resposta de combate, fortalecendo o sindicato como maneira de fortalecernos como clase. Compañeiras e compañeiros, un ano máis vemos como efecto combinado da crise e das políticas antisociais e antiobreiras impostas pola dereita en Madrid e na Xunta se traduce en máis precariedade, máis desemprego e en máis pobreza. A nosa comarca está moi lonxe de comenzar a recuperarse. Está sumida nun coma productivo resultado da desertización da nosa industria e do adelgazamento anémico das actividades que son fundamentais para esta bisbarra, como son a construcción naval ou a automoción. Continúan a ser preto de 80.000 persoas as que nesta comarca se ven privadas dun posto de traballo e, polo tanto, dun medio que lles permita a súa subsistencia. Milleiros de fogares sen ningunha fonte de ingresos e outros moitos están a atravesar durísimas penalidades para facer fronte aos seus gastos cada mes. Entretanto, vemos como a oligarquía, como gran capital, continúa a cebarse cos beneficios a costa de roubar a riqueza que creamos nos con noso traballo. Unha das ideas máis perigosas coa que se nos quiso envenenar a conciencia desde o poder é a da resignación, a de que as cousas non poden ser diferentes, a de que a realidade non pode ser outra, e de que a elección é crise ou crise, paro ou paro, pobreza ou pobreza. Inoculan esa falsedade para tentar de desactivarnos e desalentarnos, para roubarnos a esperanza nun horizonte diferente, para roubarnos os soños de poder vivir todas e todos con dignidade do noso traballo na nosa propia terra.
fanno para impedir que a clase trabajadora tomemos conciencia de que existen alternativas, porque estas amenazan o status quo, a su posición de dominación. Alternativas concretas y factibles que nos permitirían no solo recuperar los nuestros derechos, como proclama o lema de la campaña que ACIGA está a desenvolver durante todo este año, sino también para poder avanzar cara a un nuevo modelo económico y social que coloque a economía bajo control público para orientarla a satisfacción de las necesidades del pueblo trabajador. Un horizonte emancipador de justicia, de igualdad, que hoy, como hay 100 años, seguimos a llamar socialismo, desde la certeza de que el capitalismo solo puede funcionar sobre nuestra miseria. Una Galiza nova que no cabe ni en el marco de la forzosa dependencia que nos impone el Estado español, ni bajo la bota de la Unión Europea o el euro. Porque, compañeras y compañeros, no nos resignamos. Decimos una vez más que Vigo será industrial o no será. Que nos negamos a asumir que decenas de milleiros de personas no puedan trabajar, mientras otras se ven obligadas a trabajar jornadas esgotadoras y mal pagadas. Que no íbamos a permitir que sigan a recortar nuestros derechos, nuestros servicios públicos. Exigimos nuestro derecho a un ensino público, galego, gratuito y a una sanidad universal y de calidad, con un hospital en Vigo 100% público. Porque no nos resignamos, seguimos a reclamar el aumento del salario mínimo y el aumento de las pensiones públicas, que se reduzca a jornada laboral y se limiten las horas extras para repartir o trabajo. Porque no claudicamos, volvemos a decir alto y claro que ACIGA na comarca de Vigo, en el conjunto de Galicia, seguiremos a dar respuesta a cada ataque, a cada agresión, desde los grandes conflictos hasta las pequeñas problemáticas concretas, a través de la movilización, a través de la loita. E farémoslo como siempre, man a man, hombreiro a hombreiro, todos y todas con vos. Y como bien dijo compañero Fidel Castro, un 1 de mayo en Habana, sigamos adiante sin dar un solo paso atrás ni para coger impulso. Compañeras y compañeros, avante caloita obreira, viva internacionalismo proletario, viva Galicia Socialista. ¡Viva!